Boa tarde. Pasa o tempo, pasan os días, e hai xa 4 anos que a Asociación Cultural Vagalumes, xunto con diversos centros educativos, mantén viva a mostra de teatro escolar Olimpio Arca Caldas. Confesámosvos que para nós, os seus fillos, e para toda a familia, é unha data esperada e desexada, polo que significa de recordo e recoñecemento da vida e obra do noso pai, por facer que nestas datas cercanas ao día do seu pasamento, a súa imaxe se nos volva case tanxíbel dende a pantalla do teatro principal da Estrada, e un nó de sentimentos agromen os nosos ollos, pero, sobre todo, polo interese que nos provoca descubrir as obras cas que nos agasallarán alumnado e profesorado en riba do escenario, e por adiviñar cal será a maxia empregada e cal a fantasía para as diferentes postas en escena. Porque somos conscientes do traballo que significa poder levantar o pano cando non hai moito estaba a comezar un novo curso escolar e dentro de pouco haberá que render contas nas primeiras avaliacións, nos emparar dun mundo escolar cheo de conmemoracións, de festas tradicionais como a do magosto ou do traballo cotián dos días lectivos. A escolla das obras literarias e mesmo a creación ex profeso para a mostra, o reparto de papéis e a elección de actores e actrices, o deseño de decorados, a invención e axuste de vestiario, as audicións e escolma de música, ensaios de bailes e coreografías, constitúen un esforzo común e persoal inmenso que terá a súa recompensa cando, baixado o pano, rematada a función, os aplausos inunden o patio de butacas. Este ano, un grandullón, unhas mulleres, unha abogada, téñense somerxido nunha viaxe na procura do segredo de Flora. Atopárono na escola, no entroido e na foliada. Porque é na escola e na educación onde está agochado o segredo, a solución do futuro. Porque son os nenos e os adolescentes como as que hoxe actuaron aquí, os que lle dan sentido á vida, os alicerces da nosa esperanza para conseguir transformar o escenario do mundo, para lograr que os protagonistas cambien, que a igualdade e a non violencia triunfen nos guións, para que caibamos todos e non haxa espazos reservados, para que no reparto de papéis non sexan sempre os mesmos os elixidos, para que non perdamos o que xa tiñamos conseguido, para que sexamos quen de facer que a terra tal como é perdure e sobreviva. O noso pai tentou sempre, dende o teatro e co teatro, reflectir aspectos ou tocar temáticas cercanas á vida do seu alumnado. As técnicas avanzan, a tecnoloxía multimedia permite formatos impensables con resultados sorprendentes, pero a maxia, a comunión que se establece entre os actores e o público non cambiará nunca mentres os sentimentos e as emocións sexan a moeda de cambio entre eles. A familia de Olimpio Arca Caldas quere agradecer unha vez máis, desde o fondo do corazón, á Asociación Vagalumes, os nenos e nenas e o profesorado participante a realización desta espléndida cuarta mostra de teatro Olimpio Arca. Así que moitas gracias e que viva por sempre o teatro. Recordade que no ano 2020, ao redor do 25 de novembro, celebraremos as quintas xornadas de Teatro Escolar Olimpio Arca Caldas.
E temos que estar todas e todos aquí e temos que celebralo todas e todos xuntos. Temos que celebralo na honra de Don Olimpio, pola nosa lingua e pola nosa cultura, polo teatro escolar na estrada. Ide poñéndovos en forma porque navegamos con pasos adiante, co futuro no corazón e o teatro de Ganchete. Bicos nos corazóns a todos vós, bicos no corazón a todas vós, e co teatro, hoxe a palabra é moitas grazas. Ata o ano que ven.